O pasado 25 de maio, a sede de Embutidos Lalinense foi o escenario dun acto de especial relevancia, a investidura de galeguismo empresarial da empresa, coincidindo co 75 aniversario da súa fundación. O evento contou cunha gran asistencia de empregados, directivos, amigos, familiares e numerosos empresarios que se reuniron baixo unha carpa especialmente instalada para a ocasión. Deu a benvida Cruz López de Embutidos Lalinense, agradecendo ao Foro Peinador o recoñecemento do compromiso da empresa coa lingua galega. Moitas grazas por acompañarnos neste día tan especial. Nun día no que temos moitos motivos para a celebración. Celebramos que o Foro Enrique Peinador nos premia. Recoñece a nosa empresa polo seu compromiso coa lingua galega, por usala na cartelería, nos vehículos da empresa, nas redes sociais, na etiquetaxe, en definitiva, por darlle visibilidade e normalidade no ámbito empresarial. E esa palabra, normalidade, para o galego, en todos os ámbitos, é o que queremos para a nosa lingua. Grazas a Xosé González, presidente do Foro Enrique Peinador, polos seus azos que nos axudaron a traernos ata aquí. Hoxe acompáñannos persoas que demostran cada día no seu ámbito profesional o seu férreo compromiso coa lingua galega. Membros do Foro Enrique Peinador e que intervirán de seguido. Os responsables de dúas empresas que acreditan que o galego tamén é a lingua dos negocios. Lito Andión, de Cooperativa Oxe, e Manuel Rial, de Seguridade A1. Grazas por estar en Agruchave. Acompáñanos tamén Carlos Varela, fiscal da Fiscalía Superior de Galicia, que exerce a súa profesión no ámbito xurídico en galego. E asegúrovos que isto ten moito mérito. Benvido a Lalinense. Este recoñecemento á galeguidade empresarial ven da man do Foro Enrique Peinador. Nome do empresario que continuou co labor do seu pai á fronte do balneario de Mondariz, modernizando e destacando polo seu compromiso co país, coa súa lingua e a súa cultura. É, por tanto, este recoñecemento motivo de orgullo, pero tamén de responsabilidade. O alcalde de Lalín defendeu a necesidade de utilizar a lingua galega en todos os ámbitos da vida para que non se perda o noso máis preciado ben cultural, porque cada pequena acción fai moito na defensa da nosa identidade. Hoxe o galego cada paso falase menos, incluso nas zonas máis rurales que sempre se falou, aldeas que vas dar unha volta por ali e escoitas algún cativo, pois contestarche ou preguntarche calquer cousa en castelán. E iso, pois, realmente é algo que non lo debíamos facer mirar. Pero a solución non é fácil porque, salvo noutros sitios, aquí está pasando prácticamente igual en todo Galicia. E teño que decirvos que a acción máis pequena vale máis que a intención máis grande. Estamos todos cheos de boas intencións, eso non o dubida ninguén. Pero a hora de actuar, pois, bueno, non é tanto. Como digo, o feito de que haxa empresas como a Coxa se premia aquí, unha empresa clásica en Lalín e que lle dá nombre moito ao noso pobo, e a que felicito, Embutidos Lalinense, por facer traballar, en definitiva, en galego, é algo que se debía facer, debería ser o normal, debería ser o habitual, e non o casual. O gallá Foro Peinador siga traendo cousas destas por Galicia adiante. Eu lembrome a primeira ocasión que tuve así algo que facer con eles cando Pepe de Redondela me chamou un bon día polo tema do cemiterio, de que había que galeguizar a xente que estaba de algún xeito soterrada ali. E fixemos ali un acto pequeniño, ao que asisteu o Valentín, si mal non recordo, pero que ali aquela placa, despois de reformar o cemiterio, aínda queda ali. E xa incluso no nome, unha persoa que ademais ten que ver con o Embutido Lalinense lle acertou co nome Fraga do Alén, e que se chama Abel, e que xo está aquí connosco, e que é membro desta familia. E a Fraga do Alén, pois vamos intentar, dentro do posible, que toda esa ampliación que a máis doutro tanto do que hai, e creo que xa non vai nin a chegar, pois que sexa todo en galego. Todo en galego e, de algún xeito, exixilo, de algún xeito recomendalo e buscar fórmulas que, sin ser un ataque directo que queira facer cada un cos seus mortos, pois que de alguna maneira que fomenten que, como me decía a min un día Pepe de Redondela, algúns dos que aquí están enterrados casi nunca falaron castelán, e cando falaban con dificultade, e está a súa lápida ali en castelán. A verdade é que non ten moito xeito. O presidente do Foro Peinador fixo un repaso pola historia do pensamento económico galego e as figuras máis destacadas que galeguizaron as súas actividades empresariais. O remate da súa intervención fíxolle entrega á empresa dun diploma de galeguidade.
En 1934, a empresa Masó, a conserveira máis importante de Europa daquela, pola tecnoloxía empregada nas súas instalacións, que estaba situada no Morrazo, rotulaba as súas naves e dependencias en lingua galega. Eran rótulos con indicacións dirixidas aos traballadores e traballadoras da empresa para regular a actividade fabril dentro dela. En 1952, os laboratorios máis importantes do mundo, e isto hai que dicilo por si non está claro para moitas persoas, eses laboratorios dedicados a investigación e comercialización de produtos para combateren as pragas do campo e enfermidades do gando, chamábase e chámase Laboratorios Celtia. Radicado no Porriño, pois esta empresa, en 1952, e hoxe a empresa xa non é galega, é dunha multinacional chinesa, sigue editando, mellor dito, unha publicación que todos coñecerán porque se distribuía nas feiras e nos puntos de comercialización destes produtos. Chamábase o Almanaque Agrícola ZZ. Foi a primeira publicidade que utilizaba a lingua galega con exclusividade, non había outro idioma, pois para divulgar as propiedades científicas dos seus produtos, salferida con outro tipo de contidos literarios que conectaban moi ben coa cultura tradicional dos consumidores, contos pequeniños, nocións da astroloxía para recomendar a mellor época para facer as sementeiras, refráns e outros tipos de literatura moi do gusto da poboación de entón, onde abundaban, desgraciadamente, a xente iletrada. O Almanaque Agrícola ZZ foi, no seu tempo, o único libro galego que había nos chineiros das nosas casas aldeas. En Mondariz, estamos a falar dos anos 20 e pico, Enrique Peinador Lines, propietario do balneario e tamén das augas minerais, co mesmo nome, foi un abandeirado da filantropía e do uso da lingua galega nas publicacións para os usos dos clientes e na publicidade de ofertas empresariais. Sen Enrique Peinador Lines, esa mítica revista chamada Nós non tería sido publicada ata o final da súa vida, porque el foi o que, co seu mecenado, fixo posible que se editase. En esa revista, na revista Nós, por primeira vez, as augas e o balneario tiñan o seu espazo publicitario en lingua galega. Estamos a falar de 1920 e pico, onde isto era unha utopía, pensar que o galego traspasase os límites das cociñas e das leiras e que pasase unha publicación. Pois ben, ao igual que na conserveira Masó, as súas instalacións estaban rotuladas en lingua galega, idioma que foi oficial en todas as actividades da empresa, como dixen. Ninguén lle negará a cerámicas de Sargadelos, por exemplo, ou as do Castro, que eran do mesmo grupo empresarial, estamos falando de Díaz Pardo, que os seus produtos que estaban no mercado internacional levaban folletos e prospectos dentro das caixas das cerámicas en lingua galega. E isto é en 1972. En 1972, Sargadelos era a empresa modélica no seu tempo que creara o que se chama Imaxe Galicia, que tanto nos identificou os galegos aquí e fora do país. Ao comezo dos anos 90 do século pasado, a empresa Castromil sorprendeu a todos os usuarios das liñas de transportes cunha galeguización completa dos seus servizos do transporte público. Isto era moi importante, porque era a empresa modélica de transporte público que había en Galicia. Os demais eran os chamados as liñas, que eran empresas pequenas. Pero unha empresa como Castromil, que se distinguía pola puntualidade, pola limpeza dos seus autobuses e porque renovaba a frota constantemente, isto
foi parello ca lingua galega, por lo tanto, a miña lembranza pero esquecido o xa falecido Ramón Castromil, que era un dos propietarios. Todas estas empresas e empresarios foron os precursores da responsabilidade social corporativa, que é un termo que hoxe se utiliza moito e que, en definitiva, é o compromiso ético das empresas, un compromiso continuado no territorio no que están asentadas, amosando o respeto polas peculiaridades propias, medioambientais, culturais e lingüísticas. O Foro Peinador queremos entregarlle a Embutidos Laninense nas mans de Cruz este diploma que acredita os valementos que ten a empresa e que quere toda de ele. Pois vou ler, non teño postas as gafas, así que... Embutidos Laninense, polo seu destacado esforzo no proceso de galeguización iniciado hai anos, non só no ámbito das relacións laborais, senón tamén na sinalización interna e externa das súas instalacións, así como na rotulación e etiquetaxe dos seus produtos de calidade, pola firme aposta na utilización da lingua galega no sector empresarial, que non só reforza a súa propia identidade corporativa, senón que tamén serve de inspiración e estímulo para que outras empresas se unan ao movemento de normalización lingüística promovido polo Día da Galeguidade Empresarial, que busca a plena integración do galego no tecido económico e agroalimentario, contribuindo así á preservación e promoción da nosa lingua no mundo empresarial. O xerente da cooperativa Ose felicitou a empresa polo 75 aniversario e por normalizar a lingua galega na publicidade e etiquetaxe, destacando a orixe e a identidade dos produtos de calidade que se elaboran en Galicia. Etiquetar en galego é normalizar a situación da empresa, non ten outro sentido. Comarca do interior de Galicia, falamos en galego a maioría de nós, entón, etiquetar en castelán parece así como un pouco... non cuadra, non cadraba ben. A mí o de queso xoxe sonábame fatal. Foi unha serie de pasos que se foron dando. Teño que decir que a veces hai xente de outras empresas que teñen medos e prexuicios propios e non nos dan, pero eu, como experiencia propia, podo decir que todo o contrario. Hai moita xente que compra produto galego alimentario, e se suele ser un produto de calidade sempre. Se estamos dicindo que é un produto de calidade, como decía Pepe, non só se compra porque vai etiquetado en galego, pero ademais, se vai etiquetado en galego, quere dicir que é un produto que ten unha orixe e identifícase cunha zona, cunha orixe, cunha autenticidade de alguma maneira. Entón, a nosa experiencia etiquetando en galego foi moi boa. É curioso que quizáis o paso tamén o demos non só por nós, senón que había clientes de fora de Galicia, curiosamente, que recordo que só a única marca blanca que fixemos nós foi unha marca que fixemos para unha empresa que agora cambiou de donos, pero que é Capravo, e Capravo sempre nos pedía que os queixos que lle facíamos, que era queixo de tilla e queixo arzúa, foran etiquetados en galego. Eso foi, quizá, a chispa que nos fixo pensar que realmente a xente compra os produtos porque son de calidade, pero a xente quere saber os produtos, o orixen dos produtos. Eso dalle unha forza, unha alma ao produto en sí, non? Entón, eu quería animar desde aquí as empresas que non o fan por prexuicios propios, que quizás os clientes, o consumidor, vai máis avanzado moitas veces co propio empresario. En canto a que o cliente acepta de moi boa gana que o produto vai etiquetado na lingua do seu orixe. Eso é o normal. O contrario sería o raro. Manuel Rial, director xeral de Seguridade A1, empresa significativa no sector da seguridade en Galicia, felicitou a empresa por manterse ao longo de 75 anos e varias xeracións.
É certo é que falando de xeracións e empresas, os que vimos despois inflúennos as inercias coas que xa navegaban as nosas compañías, inercias que moitas veces son positivas e enriquecedoras. Sen ir máis lonxe aquí, un exemplo, agradecerlle tamén enormemente a Embutidos Alinienses que confiaran en nós no seu día, que xa hai máis de 25 anos que isto sucedeu. Confianza que levan depositada en nós de xeito ininterrumpido, así que moitísimas gracias pola confianza e por seguir valorando os nosos servicios. E retomando o tema das inercias, os que vimos detrás ou a continuación, os que participamos agora na organización, desde logo que non estamos aquí para facer o mesmo que se facía antes. O entorno que nos rodea non premia iso. Cada vez hai que ser máis diferentes, máis orixinais e máis especiais. Disto tamén saben moito, aquí na empresa na que estamos, cantas vidas salvaron os seus kits antimorriña ou os seus chourizos curados, non? Pero, aparte diso, de innovar, pode axudarnos o galego a iso, a diferenciarnos, a ser máis especiais. Contovos un caso de éxito particular. Nós na empresa, en A1, a nivel particular, botábamos moito de menos a presencia do galego no que é o ámbito tecnolóxico, non? Os robots que temos agora, os asistentes virtuais, Alexa, Google, o noso idioma atráncaselle un pouco. E desde aquí, para romper esta inercia, neste caso negativa, comprometémonos a que antes do ano que ven todas as aplicacións que os nosos usuarios usan no día a día estarán íntegramente traducidas a galego. Son aplicacións para conectar a alarma, desconectala, para manexar o sistema de videovigilancia, todo estará en galego. E vos preguntades, isto o mercado premiou, sirve de algo? No noso caso, o éxito é rotundo, a nos axúdanos moitísimo na venta. O mercado, eu considero que premia iso e iso é un caso de éxito noso. Carlos Varela, membro do Foro Peinador, abordou as facetas positivas que ten o uso do galego, así como as posibilidades que se abren tanto a nivel internacional como empresarial e a legalidade na súa utilización. O uso do galego mellora a calidade na atención da clientela, que contribuye á diferenciación da imaxe da empresa, a facer un produto distinto, distinguible e, polo tanto, distinguido. Proxecta valores de responsabilidade social empresarial, por canto que as empresas se moven sempre nunha contorna social e, polo tanto, non prescindir desa contorna social e estar conectado con ela, pois contribuye tamén ao aspecto cultural e ao aspecto de difusión lingüística nese entorno. O uso do galego promove tamén un clima laboral de confianza, como saben todos vostedes, os que traballan nesta empresa de Embutidos Lalinenses, porque, son todos prácticamente galegos falantes e, polo tanto, eso tamén contribuye a establecer un personal un sentimento persoal de pertenencia a unha organización e, polo tanto, incrementar a súa implicación na empresa. Tamén é certo que o galego nos abre as portas de internacionalización, porque nós somos, eu digolle moito isto, como eu frecuentemente, casi todos os fins de semana, vou a comer aí a Portugal, hasta o Douro, sempre lle recordo aos portugueses que o Reino de Galicia no ano 1200 chegaba hasta o Douro, e que, polo tanto, participamos históricamente dunha lingua común. E, polo tanto, tamén temos en conta que temos que aproveitar esa ventaxa competitiva que nos aproxima á internalización dos nosos produtos por esa vía, por a vía do espacio da lusofonía, que son 300 millóns de habitantes, representan 300 millóns de habitantes. A etiquetaxe do galego identifica un produto de calidad ao punto de ver recoñecida na expresión xa ben coñecida por todos de Galicia Calidade, como imaxe de autenticidade, de excelencia asociada a un produto galego, polo que etiquetar en galego dá unha imaxe de coherencia na comunicación e, polo tanto, é lóxico que se utilice nesta comunicación. Favorece tamén o uso do galego as relacións económicas de proximidade con proveedores e clientela, como aquí salientaron os representantes das empresas, e tamén existen casos de empresas que, etiquetando en galego, teñen éxito comercial, como foron as aquí presentes e como comprobamos, sobre todo no ámbito do vitivinícola, cando o Foro Peinador otorga en Exposende todos os anos os bacelos de prata. Pois ben, todo isto que está aconsellado, que se está demostrado, polo tanto, que é de proveito para as empresas que actúan en estas coordenadas de uso do galego, pois significa tamén que ten un recoñecemento legal. É dicir, pódese preguntar a alguén, e isto é legal, facer isto é legal? Bueno, pois isto é completamente legal. Primeiro, porque nós temos unha norma fundamental, que é a Constitución do Estado, do ano 1978, no que o seu artículo 3 recoñece a
o plurilingüismo no Estado español, e o considera como un patrimonio cultural. O propio Estatuto de Autonomía, que é a lei fundamental en este caso de Galicia, pois recoñece o galego como a nosa lingua de expresión e como patrimonio cultural tamén importantísimo para nós e os que nos fai e nos convirte en galegos todos os días. Despois hai a propia Lei de Normalización Lingüística que se edita a partir do Estatuto de Autonomía de Galicia, que recoñece tamén dá soporte e cobertura legal á utilización do galego no mundo socioeconómico, nas relacións de usuarios e consumidores. E, por suposto, tamén hai unha relación xa especificamente establecida, que é unha relación sectorial, como é unha norma que é a Lei 2/2012 de 28 de marzo, que é a norma galega de protección xeral das persoas consumidoras e usuarias. Esta norma reconoce no seu artículo 46 os dereitos lingüísticos dos consumidores e que todos nós consumidores temos dereito a que o galego aparezca nos produtos, na etiquetaxe dos produtos e que podamos, polo tanto, ler os produtos que nós queremos e de uso frecuente de consumo, podelos ver etiquetados nesta lingua en galego, porque así nos lo permite esta norma no uso da publicidade, nas ofertas, nas promocións ou nas comunicacións comerciais recibidas en Galicia. O secretario xeral de Política Lingüística, don Valentín García Gómez, agradeceu a empresas como Embutidos La Linense sumarse ao proceso de normalización lingüística, porque é moi importante que o ámbito económico aposte polo uso da lingua galega, marcando proximidade e garantía de orixe e calidade. É moito máis importante do que parece isto que estamos facendo hoxe aquí. En primeiro lugar, porque, tal como se dixo, o galego no mundo da empresa vai un pouco rezagado con respecto a outros ámbitos, non? O galego hoxe é a lingua das institucións, a lingua do ensino, a lingua da cultura, por suposto, a lingua da educación, pero no ámbito empresarial aínda hai moitos límites que se lle poñen normalmente e moitísimas veces, na inmensa maioría delas, non teñen por qué. Aquí explicouse que hai empresas que levan máis de 100 anos utilizando o galego puntualmente en algunhas cuestións, aquelas empresas pioneiras que foron a Singer, que foron Masó, pero moito máis adiante veunos demostrando que máis do 80% do viño que se etiqueta hoxe en Galicia, que é moitísimo, etiquétase xa en galego, ainda que sexa para vender para fora. Empresas que pasaron hoxe por aquí, como son empresas lácteas, como as queixerías hoxe, ou como Seguridade A1, fixadevos, marcan coa lingua galega e coa utilización co emprego da lingua galega, marcan proximidade, confianza, denominación de orixe, e iso é moi importante. É moi importante porque Embutidos La Linense leva demostrado desde hai moitísimo tempo. A sensibilidade demostrada por marcar que Lalín é a capital destas industrias cárnicas, sobre todo os que teñen que ver co ámbito do cocido, ese kit antimorriña que mandamos a tantas partes do mundo e que lle deu ánimo a tantísima xente que vive fora e que tamén é capaz de facer un cocido por moitos kilómetros que este aquí, iso é moito máis que comercializar carne ou patacas ou grelos, vai moito máis alá, iso é facer país. En ese facer país temos que estar todos, temos que estar as institucións. Nos acabamos de lanzar agora esa oferta de pacto pola lingua, dun gran pacto no que temos que estar todos e todas para logo poder predicar todo isto polo mundo adiante e que cada vez haxa máis empresas en moitos puntos de Galicia que nos crean e que nesa credibilidade vaya o impulso da nosa lingua. E por último xa dicirvos que o máis importante de todo isto sodes os que estades tamén aquí, que sodes os empregados da Lalinense, de Embutidos La Linense, e que tamén como empregados, como operadores económicos, laborais, e tamén como consumidores e consumidoras, temos esa, non vou dicir esa obriga, porque en realidade non é unha obriga, pero sí temos ese débito tamén co país, esa forma de actuar como galegos e galegas, que miredes a etiquetaxe, que miredes os produtos que veñen etiquetados en galego, porque teñen un plus, teñen algo que nos marca e algo que nos di que hai empresas como esta, aquí no corazón de Galicia, que, según dixo o matemático Rodríguez, que este ano celebramos o 200 aniversario do seu pasamento, non? E o matemático Rodríguez centrou aquí o corazón de Galicia, por dentro do corazón de Galicia, decirlle ao mundo inteiro que os produtos etiquetados en galego teñen esa calidade, esa proximidade, teñen esa forma de ser de Galicia. Así o leva facendo Embutidos La Linense, mediante esa saga familiar que durante 75 anos os levou ao éxito. Así o marcan con ese carimbo que hoxe temos aí, un camión Ebro diésel, verdade, que marca o paso lento pero seguro e fixo para botar moitísimos anos máis, e eu creo que temos esperanza
e que temos futuro. Dicía antes Manuel que se, ao mellor, máis que estar nós aquí para salvar o galego, vai ser o galego que nos salva nós. Seguramente, nun mundo moi globalizado, onde a inteligencia artificial xa case ameaza con sustituir as persoas, nós o que temos que colocar son ítems, temos que colocar sinais, esas pedriñas que nos vayan guiando no camiño, non? Con seguridade. O remate do acto asinouse a declaración a prol do uso do galego na empresa Embutidos Lalinense no Día da Galeguidade Empresarial.